O lume orixinábase ao redor das 5 menos cuarto da tarde. Unha chamada ao 112 alertou dun incendio nun edificio abandonado de 3 plantas, situado na rúa Linares Rivas. Ata o lugar desprazáronse os servizos de emerxencias, tanto do Parque de Bombeiros de Ribeira como de Boiro, e tamén a Policía Nacional e Local, que procederon á extinción das lapas para evitar que o lume se propagara a outras vivendas veciñas. Podemos comprobar que efectivamente había un lume xa bastante xeneralizado e virulento que saía incluso por unha ventana dese terceiro andar. Inmediatamente o primeiro que fixemos foi extinguir por fachada para baixar a intensidade do lume e ao mesmo tempo xa ir preparando un tendido para acceder polo interior. Unha vez que cos compañeros de Boiro tamén accedemos ao interior, conseguimos finalmente extinguir ese incendio. Continuamos despois con labores de enfriamento dos diferentes focos e por último xa o que é a ventilación do que é todo o edificio. Non houbo que lamentar danos persoais. Ao parecer o edificio atópase abandonado, aínda que o seu uso é frecuente por parte de persoas sen fogar. Sí, efectivamente, abandonado non, pero neses momentos, como antes non dixen, pero efectivamente estaba xa desaloxado, non había ninguén no interior. Non foi necesario, non era necesaria esa activación de tamén desaloxar os edificios contiguos. Como dixen, actuamos dunha maneira bastante rápida para baixar a intensidade do lume e despois xa levou sobre todo máis tempo o enfriamento e a posta en seguridade de toda a instalación. A Policía Nacional xa abriu unha investigación para tratar de esclarecer todo o acontecido. Dase a circunstancia de que esta mesma vivenda hai uns meses sufriu tamén un incendio semellante.